Sí, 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 sí. Bo día a todos e todas, benvidos a este pleno extraordinario a solicitude do Partido Popular. Entendo que, dado que son eles os convocantes ou os solicitantes do pleno, son os primeiros en tomar a palabra. Non sei quen será o voceiro ou vocera do Partido Popular. Contamos 5 minutos a partir de agora. Moi ben, grazas, señor alcalde, bo día a todas e a todos, compañeras e compañeiros da corporación, funcionarios públicos e público que nos acompaña hoxe neste día. Vamos a ver, vou ser breve nesta primeira intervención, posto que a solicitude que fai o Partido Popular é a dunha convocatoria de pleno extraordinaria baseada en que a seguridade cidadá no municipio de Barbadás, especialmente na localidade da Valenzá, medra de xeito significativo, sin que o máximo responsable da mesma, o señor alcalde, sexa quen de tomar determinacións que poñan freo a esta problemática. Mostra, ademais, unha clara incapacidade para xestionar este e outros asuntos de importancia para a cidadanía que na nosa responsabilidade pública non podemos consentir. Temos coñecemento de supostas irregularidades relativas ao procedimento sobre a instalación dun posto da Garda Civil no municipio que ven de principios do ano 2023. A día de hoxe continúa sin materializarse e existe grande controversia sobre o seu futuro. Ele resultaría un enorme revés na mellora da seguridade cidadá do municipio, moi comprometida na actualidade.
A información que o alcalde ten trasladado aos distintos medios de información, aos grupos municipais e aos distintos actores implicados no procedimento está resultando tan controvertida que incluso se escoitan nas rúas sospeitas de corrupción. Por elo, na nosa responsabilidade de servidores da cidadanía e de velar polos seus intereses, temos solicitada esta sesión extraordinaria. Entonces, a miña primeira intervención é neste punto a única, porque o que pedimos como primeiro punto sería a intervención do señor alcalde para que dea conta de todos os trámites realizados neste procedimento desde principios do ano 2023 ata día de hoxe. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Ten o turno de palabra don Ramón Padrón. Bo día. Espera un momento, que non sei se está funcionando. En YouTube vai. En YouTube vai. Estou buscando ver que non sei. En YouTube? Sí. Vale, pues eso. Non me saltou nada. Vale, perfecto. Sí. Está así. Sí. Entón ten vostede 3 minutos. Bo día, vamos a ver. Isto é unha tomadura de pelo. E voulle explicar por qué, escoitando a súa primeira intervención. Convócanos a un pleno extraordinario porque poden, porque son a terceira ou a cuarta parte dos concelleiros da corporación e poden facelo así, e o alcalde ten que convocalo, o plazo de 15 días, cando houve un pleno, creo que fai unha semana. E vai haber outro pleno en abril. Por lo tanto, isto, para pedir información, non habendo ningún procedimento aberto sobre isto, podían facer perfectamente no pleno. Por lo tanto, é unha tomadura de pelo para a veciñanza de Barbadás. Porque hoxe costanos este pleno 2.000 euros. E eu son autónomo e teño que vir aquí e vou a donar este pleno ao Banco de Alimentos. Entón, pido ao resto da corporación, sobre todo aos que propoñen este pleno extraordinario, que as asistencias de hoxe as donen ao Banco de Alimentos. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, aquí, no pleno extraordinario, veñen uns acordos. Non ven pedindo información. E nos acordos di no punto segundo que temos que votar todos, incluído nós. Instar aos grupos municipais da Corporación de Barbadás, os grupos municipais, a solicitar a dimisión de don Xosé Carlos Valcárcel do Val como alcalde do municipio de xeito que se limpe calquera sospeita de corrupción. Na súa intervención, presentadores da moción, en riba da mesa, que eu saiba, de momento non somos nin Rusia, nin outros países como Venezuela, pseudodemocracia, senón que somos unha democracia asentada, esperemos que por moitos anos, se acusa de corrupción e se pide ao resto dos grupos que voten, non vostedes, senón ao resto dos grupos que voten, preséntanse unhas probas encima da mesa. Ou, se hai un procedimento aberto, ou a Fiscalía, ou como se chame, que leve eses trámites, abre un procedimento por indicios de corrupción neste Concello. Non se ven aquí a presentar un pleno extraordinario. E ainda encima non poñer en riba da mesa ningunha proba de corrupción, porque están utilizando vostedes a palabra corrupción, e o que fai vostede na primeira intervención é pedir información. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero do... Perdón, só me queda unha cousa. Si me quedaba a meter. tempo. Se que me queda a aproveitar. Lembran vostedes, porque a verdade é que me decepcionou moito con esta primeira intervención, porque esperaba máis. Lembran vostedes cando se debatiu aquí o tema do fútbol e da escola de música, que pedían, lembran, señores do Bloque, pedían que deixaban a cadeira para que alguén do público se sentase e falase aí como están vostedes, que van nunhas listas e nos votan os cidadáns. Lembran eso? Pois mire, para montar un pleno extraordinario e falar de corrupción, agora, se non me equivoco, que o presidente do seu grupo é o señor Freire Couto, que estivo aquí 27 anos, pois xa para falar deste tema monográfico que nos traen aquí de corrupción, que é a palabra que empregan vostedes aquí, pois mire, podía vir a este pleno e podíanlle deixar a cadeira e podían nos dar unhas cuantas leccións. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero ou vocera do Bloque Nacionalista. Sí, ben, bos días a todas e a todos. Bueno, desde o BNG
o que temos que dicir é que parece que o Partido Popular en Barbadás xa traballa para Vox ou para Jusapol, non? O PP pode, porque así o número de concelleiros que ten o permite solicitar un pleno extraordinario para exixir moitas outras cuestións que non a que nos traen hoxe aquí. É dicir, vou por un exemplo, pues, mire, a construción dun instituto en Barbadás, por exemplo. Por que non solicitan para crear unha infraestructura que realmente poña Barbadás no mapa? Non, non. O noso grupo político trouxo aquí unha moción no ano pasado, cando, se miramos tempo atrás, xa ni me lembro na historia, cando viu que o señor alcalde digamos, se abrazaba os representantes de educación da Xunta de Galicia por a ampliación do ferrocouselo, cando con aquela reforma posiblemente nos condene a que nunca teñamos en Barbadas un instituto. Aquilo sí que merecía un pleno extraordinario, e non isto, que non é nada, polo que vexo. O PP podía ter solicitado un pleno extraordinario para que Barbadas conte con as piscinas climatizadas que puxeran a Barbadas no mapa e que realmente, pois, nos dignificaran como concello. Nese pleno extraordinario poderíamos exixirlle ao equipo de goberno plantexamentos políticos que ten feito BNG aquí, como asinar un convenio ca Dirección Xeral de Deportes, pondo por riba da mesa remanentes, pondo por riba da mesa subvencións da Diputación, é dicir, pondo por riba da mesa partidos orçamentarios que permitiran concretar esta infraestructura. Pero non, eso é unha cosa menor, eso a vostedes non lles vai, nin lles ven. Ou para a construcción dun centro de día público, para a construcción dunha segunda escola infantil, para unha casa de cultura digna dunha poboación como de 11, 12, 13.000 habitantes que podemos ter, ou unha escola de música acordes este concello. Estas cuestións políticas ou outras políticas que poden ser como revitalizar o sector primario que os esmorece coas nosas rianxeiras e que nada se fai do equipo de goberno, ou un parque empresarial onde non temos un metro cadado para cederlle hoxe a unha empresa que se quere instalar neste concello, ou podemos falar dun cemiterio municipal, podemos falar de 1000 cousas, pero non, falamos de corrupción e probas cero. Nada lles parece o suficientemente importante só o traslado do cuartel da Guardia Civil para Barbadas, eso sí. Bueno, nós xa no pleno onde se pediu ese apoio da corporación a ese traslado que había que visualizar o parecer dos distintos grupos políticos, nós xa manifestamos o noso posicionamento contrario a este tipo de cuestións. Falamos da ampliación da Policía Local. Falamos de exixir a Xunta de Galicia a materialización das plazas da Policía Autonómica que se recollen nas leis e que despois non se efectivizan. Falamos de que nós, desde a nosa organización política, estamos a favor de unha policía local autonómica similar a que teñen outras partes do Estado español, outros países do Estado, como poden ser os Mossos de Escuadra en Cataluña ou a Xaina. Vai tardar moito? Non, remato, intentaré rematar na segunda intervención. Non, se quere, se non é moi longa, como dixemos, podemos proseguir un pouquinho. Teño 3 minutos na segunda, señor alcalde, verdad? Pois remato na segunda intervención. Nós estamos a favor deste tipo de policía, vale? Policía Autonómica, aquí non ten nin nome para empezar, porque ese é o valor que lle dá o Partido Popular na Xunta de Galicia a Policía Autonómica, con competencias en medio ambiente. Gracias, sigo na segunda intervención. Don Daniel Rey, ten 3 minutos. Moitas gracias. Benvidos, señoras e señores. Miren vostedes o titular. Queda ben claro, non? O Partido Popular de Barbadás expón unha situación apocalíptica neste concello, a pesares dos datos proporcionados polas forzas e corpos de seguridade do Estado. Según eles, os datos que proporciona a Garda Civil non son de fiar. Pero non son de fiar porque eles perciben que non poden ser certos. Señores, a percepción que vostedes teñen ou os seus simpatizantes non se corresponden cos datos oficiais transmitidos polas autoridades con competencias na loita contra a delincuencia. Porque díganme vostedes aquí neste pleno, minte a Garda Civil. Nin a inseguridade medra de xeito significativo, nin os parques se converten en fumadeiros, nin os locais de hostalería sufren conflictos como se Barbadas fose a Sicilia máis cinematográfica. A realidade é ben distinta. Descenso global do 15% no índice de delitos no 2024 con respecto ao 2023. Descenso dun 10% no índice de delitos graves e menos graves. Descenso dun 18% no índice de delitos leves. Aumento do ratio tanto de detidos como de casos esclarecidos. Descenso dun 20% no número de condutores reincidentes en materia de seguridade vial. Mantéñense aproximadamente cun desviación de 5% os sinistros viais.
E por si eso fose pouco, para desmentir o seu discurso tremendista, voulles dar unha primicia. O índice de delincuencia no que vai deste ano descende un 38%, nada máis e nada menos, con respecto ao mesmo período do ano anterior. Volvo a preguntarlles agora mesmo. Siguen dicindo que estes datos se corresponden con un aumento da inseguridade? Ou é que, repito a pregunta, non son reais os datos que nos proporcionan as forzas e corpos de seguridade do Estado? Semella que o PP pretende mercar o discurso do odio e a división instaurado a nivel nacional por partidos ultra, alentando o medo na veciñanza, buscando réditos electorais. Pero coidado, señoras e señores concelleiros, se siguen con este discurso, o único que conseguirán é precisamente que a xente que pense en Barbadas como lugar para vivir teña dúbidas. En ese caso, os votantes que pretenden gañar nin siquiera van a chegar a ser votantes. Por favor, non se convirtan en portavoces dos malos. Teño claro que se alegrarían se os índices de delincuencia subiran para ter un argumento de ataque ao alcalde e ao goberno municipal. Porén, se persisten no seu empeño de inventar unha realidade paralela de Bronx a Barbadesa, a quen desprestixan é o corpo da Garda Civil, que é quen ostenta as competencias en materia de seguridade cidadá. O goberno municipal colabora e coopera, claro que sí, cas forzas e corpos, pero non asume nin o mando nin o control. E como portavoz hoxe en día deste goberno municipal vou a contradecir o PP de Barbadás dicindo alto e claro a veciñanza. Veciñas e veciños, Barbadás é un concello seguro. Como fin desta primeira intervención, agradezo aos corpos da Garda Civil e da Policía Local de Barbadás o seu encomiable traballo, froito do cal podemos, sin caer en triunfalismos, falar de datos positivos. Lo medible non é opinable. Moitas grazas, don Daniel. Excedeu-se en 23 segundos, pero o que co falado, que ampliábamos un pouco o tempo según as circunstancias. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Partido Popular. Neste caso, son 3 minutos. Bueno, non se estendeu moito, imos vendo. Grazas, señor alcalde. Como ben dixen, eu penso que todos temos en riba da mesa a convocatoria deste pleno e sabemos todos ler. O primeiro punto da orde do día e que nós solicitamos foi as declaracións do señor alcalde en todo o procedemento desde principios do ano 2023 ata hoxe. Non estamos entrando noutra dinámica. O segundo punto de instar aos grupos a solicitar a dimisión do alcalde, claro que vamos a debatir e claro que vamos a facer a nosa exposición. Pero que eu saiba, insisto, todos sabemos ler, primeiro punto, información do señor alcalde sobre a situación actual na que se atopa o procedemento para a instalación dun posto da Garda Civil no municipio e de todos os trámites realizados ao efecto dende principios do ano 2023 á actualidade. Iso é o que estamos demandando. Estamos noutro debate totalmente distinto. Vostedes non leron a convocatoria nin tan siquera. Nin tan siquera. Non vou entrar nas súas exposicións demagóxicas, señor Padrón, de si el pleno extraordinario lo pedimos para recaudar, as súas películas. Insisto, intervirei logo ca nosa exposición no segundo punto da orde do día. Moitas grazas. Dado que vostedes solicitan esa información, eu vou a ser breve. Victoria, controla moi o tempo, se queres. Mire, vostedes teñen unha videoacta, teñen un acta dun pleno que se celebrou concretamente no mes de febreiro, día 3 de febreiro, no que eu me extendín longo no tempo sobre todos os trámites que se fixeron hasta aquel momento en relación ao posto da Guardia Civil. Todos. De feito, teño unha transcripción aquí dese pleno. Bueno, pois son un folio, 2 folios, 3 folios, 4 folios, 5 folios, 6 folios da miña intervención, 6, no que se informou absolutamente con todo detalle e precisión sobre as xestións que se fixeron en relación a estas xestións, a este asunto, perdón. Bueno, pois agora mesmo podemos informar de algo máis. Esa información teñen a todos vostedes, todos e todos vostedes, nesa videoacta. E se queren, ainda lle podo dar unha fotocopia da intervención que foi transcrita. Ben, a maiores deso, hai que aclarar que aquí non hai ningún procedimento. Non hai ningún procedimento. O Concello amosa o seu interese a raíz de que a Guardia Civil quere cambiar de ubicación, porque considera que a ubicación que teñen actualmente non é a máis axeitada para satisfacer as necesidades da veciñanza que habita na demarcación que atende a Garda Civil deste posto, do de Ourense, e falase comigo a ese efecto. A raíz deso, xestionase este asunto, xestionase.
fanse traballos en relación a eso, como dixen, teñen vostedes a documentación e a información aí. Dito eso, a máis de todo isto, hai que dicir que o Concello de Barbadás tamén ten feito xestións para traer para aquí un IES, ten feito xestións para traer no centro de día, ten feito xestións de diversa índole en diversas administracións. Dos últimos que falei son competencia exclusiva da Xunta de Galicia. E o Partido Popular, como ben dixo don Serafín Núñez, nunca solicitou un pleno extraordinario para xestionar e para falar destes asuntos. Conste que tamén se fixo mención da situación do IES aquí en algún pleno, da información que tivemos ca Xunta de Galicia, a xefa territorial. E creo que tamén, cando fomos a falar ca Xunta en relación ao centro de día, tamén se transmitiu información sobre eso. Se queren, tamén lle podo falar deso. Creo que non é o momento para decirlo. Bueno, sí, no IES non hai terreo que cumpla os requisitos que indica a Xunta de Galicia. Se non lembro mal, son 10.000 metros cuadrados, creo recordar. 10.000 metros cuadrados. Vostedes non pediron nada sobre eso. Sobre o centro de día, parece ser que non hai demanda. Non hai demanda e, ademais, esa demanda, esa posible demanda está coberta polo centro interxeneracional que hai en Ourense, o da Farixa. Ben, pois esa é a situación. Pero non solicitaron ese pleno. A máis da documentación que se lles facilitou no seu momento, ou na información que se facilitou no seu momento cando falei deste asunto no mes de febreiro, fun a falar co presidente da Diputación, porque aínda que había a posibilidade de que houbera un aluguer. Trasladelle ao señor presidente da Diputación a posibilidade de que a Diputación financiara ese aluguer. Prácticamente o descartou. O motivo polo cal trasladei esa financiación á Diputación, bueno, pois porque a Guardia Civil atende unha demarcación completa, que son varios concellos. Entón, o servicio non sería só para os veciños e veciñas de Barbadás, sino que sería para toda esa demarcación. Podría ser cofinanciado. Prácticamente rexeitado. Pero hai outra información adicional que se lle pode facilitar, e é que a nova directora xeral da Garda Civil non aposta polo aluguer, aposta pola construcción. E aí sí que se fixeron tamén xestións. E vostedes teñen tamén esa información que lles facilitei por correo electrónico. Houbo unha reunión a que acudimos o señor Morgade e máis eu a Madrid e se lle facilitaron os planos sobre a ubicación dese solar que, reitero e recalco, xa o dixen no seu momento, o día 3 de febreiro, é propiedade do Concello desde o ano 2007, se non me equivoco. Desde o ano 2007. E consta tamén aí na documentación que teñen vostedes. A licitación de todas estas obras, se é que se diran o caso, pois fai na o Ministerio. Dito eso, xa viñeron a ver o solar. Solicitan información, vou a tragar. Bueno, pois con isto xa chega. Eu podo intervir ao final. Non sei, agora correspondelle... Claro, te saltaste unha cousa. Señor alcalde, eu Bueno, creo, pero como pedí información, xa facilitei para todos. eu creo que debería haber feito eso a principio, Pode ser. porque eu non sei, o mellor é que non saben ler, porque a información témola todos no correo, a información toda. Entonces, señor don Manuel, non nos faga equiparvos, porque temos todos a información. Ustedes están facendo outro acto de trilerismo político do pleno extraordinario, porque xa temos todos a información nos nosos correos. Usted ven aquí como se non supera nada. Vamos, sabe vostede máis que a min, pero 100 veces, de como está o tema todo da Garda Civil. Pero bueno, hai que vir facer o paripé. E hai que chamarlle ao señor Padrón demagóxico. Esta demagoxia é esta, é ben grande. É ben grande, E mire, o noso grupo, eu representando aquí a 400 e pico veciños, non poñemos a man no lume por ninguén. Eso que vaya por diante. Pero aquí, se hai que condenar a alguén, hai que condenalo con probas, que vostedes todavía non presentaron. E vostedes, toda a documentación que teñen, non hai ningún procedimento aberto. E xa digo, para que o sepa a veciñanza, que máis que sabe o Partido Popular do tema da Garda Civil non o sabe ninguén neste concello. Eso podo incluso demostrar. Por outra banda, vamos outra vez a refrescar o tema da Garda Civil. Desde o noso grupo, desde o primeiro día que o señor alcalde, en representación do grupo de goberno, botou o carro diante dos bois
de presentar aquí un cartel da Garda Civil cando isto ainda tiña que pasar por o pleno e non había nada sobre a mesa, que foi un erro que para nós cometeu, que o Partido Popular estaba en contra totalmente, e así non lo fixo chegar, pero que, por arte de Billy Birloque, cambiou de opinión en 15 días e aprobou aquí no pleno a pedir a solicitud para que a Garda Civil fose a Madrid a dicirlle, mire, en Barbadás queren. Nós desde o primer día dixemos, estamos a favor de que veña a Garda Civil para aquí se queren vir, que se poñan donde queiran ou donde poidan, legalmente, claro. Pero ao Concello que non lle coste un duro, porque é un servicio para a comarca de Ourense, que o pague quen sexa. E, vistos os trámites, pois, de momento, esa postura é a que está en riba da mesa, e non é a que vamos a seguir defendendo sempre. O sea, que co noso voto non se vai a pagar un alquiler, bueno, se de nós depende. O sea, que o ten que pagar o Ministerio, ou a Xunta, ou a Deputación, ou quen queira, porque é un servicio non só para Barbadás. Esa é a nosa postura. Agora, onde se ubique? Danos igual. Sempre é cando sexa polos cauces legais. Agora, se se cumpre algunha ilegalidade e se quere denunciar, hai que traer probas e poñelas encima da mesa. Don Manuel, isto non se pode facer. Eu non sei, levará vostede moitos anos en política, pero parece que leva en política e agora a política é para outra cousa. Debe ser para medrar, non para traballar polos intereses dos veciños de Barbadás ou das veciñas. Entonces, se quere denunciar corrupcións como estas, que xa digo, non hai ningún procedimento aberto todavía no Concello, que nos pedimos información e non o hai, simplemente xestións, e mentre vayan por o que nos defendemos vamos a apoyalas, está claro. Voulle a dicir, porque non van á Diputación e lle dicen ali ao seu presidente e do seu partido que xestións están facendo que o Pereiro, Instituto, ampliación de suelo empresarial, nova ampliación creo que do colexio tamén, que está salindo todos os días. Ten que ir rematando. O Concello de San Cibrao. Onde estamos quedando Barbadás? E vostedes son os máximos responsables. Don Ramón, ten que ir. Pero ali baixamos a orella. Ora, aquí montamos un pleno extraordinario e calcámoslle 2.000 euros aos veciños. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois ten a palabra don Serafín, por favor. Gracias. Bueno, continuo ca intervención ao respecto do que viña manifestando respecto á Policía Autonómica. E, bueno, desde logo nós consideramos que efectivamente pois os aproveitamentos urbanísticos que finalmente poda existir en esa área de reparto 4, que é onde finalmente pola documentación que temos entregada vinculada a este pleno, é onde se plantexa esa posible, futurible concreción desa Casa Corta da Guardia Civil. Nós entendemos que digamos, ese porcentaxe de aproveitamento que deberá haber en esa área de reparto e que é de beneficio municipal deberá ser empregado en outro tipo de cuestións que non fose, entendemos como unha cesión ao Ministerio do Interior para a construción de nada aquí, senón que esa área de reparto, eses beneficios urbanísticos foran dedicados para a construción de vivenda protegida, de vivenda social, para que podan acceder familias de rentas baixas, algo que nin a Xunta, nin vostedes como goberno se fai absolutamente nada pensando en que menos ten. Aquí é todo negocio. É dicir, levantar grandes edificacións e quen poda que las pague. Ese foi o traballo de 28 anos do Partido Popular. E vostedes agora continúan, pero non hai nada que realmente tenda a beneficiar a aqueles colectivos sociais que teñen maior déficit no económico. Nese sentido, inda que non ven un pouco caso, nós fixemos propostas noutros concellos similares, como pode ser en Esgos, levando iniciativas tamén ao Parlamento e ao propio Concello, para que vivendas que eran de promoción pública e que se infrautilizan para cederllas algún mando da Garda Civil, se poñan tamén a disposición desa xente que realmente ten eses maiores problemas económicos. Bueno, e dicir que, finalmente, para ir rematando un pouco a miña intervención, é dicir, bueno, isto, ao final é o que dice o señor Ramón Padrón, para o Partido Galego, non? Todo isto é unha falsidade, non? Isto é un FAC,
como lle chaman agora nas redes sociais e como lle chama agora pois, a nosa mocidade a este tipo de cuestións. O que nos queren vender aquí co traslado este cuartel da Guardia Civil é falso. Miren, lle vou decir, bueno, digamos que manifestar e concretar esa situación que vostedes, o Partido Popular, que xo dixen en outras ocasións, quere trasladar de que Barbadás e o Brons, a Valenza é o último e aquí pues, parece que andamos a tiros polas esquinas, é dicir, iso é algo que é absolutamente falso e que tampouco sería unha basa de aceite, aceite sobre auga, no caso dunha concreción dun posto ou dun traslado da Guardia Civil para Barbadás. E vou dicir 4 ou 5 exemplos. Miren, en Berín hai casa cuarta da Guardia Civil, verdade? A semana pasada ou esta, veñen de deter a un entramado de delincuencia que se dedicaban a atracar e a tal, en vivendas. É dicir, hai, digamos, conflictividade cero, delincuencia cero porque a Guardia Civil, non, padre. No Carballiño, na Estrada do Irixo, hai unha casa cuarta da Guardia Civil, verdade? E que hai no Carballiño? Pois o que hai en moitas vilas deste país, pois tráfico de drogas, casas onde se dedican a trata de blancas, a Ten que decir, ir matando, don Xerardo. moitas cuestións que son denunciables. E porque este a Guardia Civil, esas situacións pasan. Que este en Ourense implica que haxa delincuencia cero en Ourense, porque este é o cuartel de Santa Mariña en Ourense, inda que o seu traslado, inda que o seu traballo debe efectivizarse nos concellos do rural. Non, padre. Entón, é dicir, que haxa ou non haxa un cuartel non implica que haxa unha reducción ou unha aminoración con respecto da violencia que pode haber ou de situacións de conflictividade social que pode haber nunha sociedade como a de Barbadás. Gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra Sí, quen lle corresponde. pero antes de continuar co debate, que temos aquí unha dúbida, Ramón e eu, vamos a ver. A convocatoria, solicitud de convocatoria que fixo o Partido Popular consta de 2 puntos que se supone que son os 2 puntos que temos que debatir na orde do día, se non me equivoco. Entón temos 2 debates. O primeiro é o que estamos agora mesmo, é sobre o primeiro punto, e despois genera debate isto, instar os grupos municipais da corporación a solicitar a dimisión, porque eu xa adianto que evidentemente pois isto vai a salir en contra. Por outra parte, non sei que quere preguntar Ramón tamén acerca do debate. Non están cuestións de orden, vamos. Si é a convocatoria do pleno extraordinario, só pode ser un punto da orden do día. Claro. Non, pode haber máis. E a parte resolutiva non son os acordos, en vez de os puntos. É que aquí pon parte. A ver, a orde do día vai literalmente como presentou o Grupo Municipal do PP. Neste caso, a orde do día realiza o alcalde conforme a solicitude do PP. Pois, por lo tanto, sería un primeiro debate sobre a situación actual na que se está o procedimento e un segundo debate sobre a dimisión. A quen lle corresponde. Vale, perfecto. Bueno, pois eu xa adiantei a miña postura. Bueno, a postura do goberno sobre o punto número 2, así que voume a ceñer un poquinho. Vou a fusionar o debate tanto do primeiro punto como do segundo parte do punto da orden do día. Vale, ben. Decía o señor Manuel que, bueno, hai unha exposición de motivos, evidentemente, como en cualquiera proposta, despois os 2 puntos de acordo da orde do día. Bueno, pois eu sigo incidindo sobre o que vostedes plantean non só nesta exposición de motivos, sino tamén que plantexan pois nas redes sociais continuamente e na rúa, porque sei que teñen vostedes coñecemento de supostas irregularidades relativas ao procedimento sobre a instalación dun posto de Garda Civil e por isto solicitan a dimisión do señor alcalde. Déxenme pôr en riba da mesa algunhas aclaracións e reflexións acerca destas acusacións que supostamente se escoitan na rúa. Primeiro de todo, pídolles que fagan memoria. Foron os concelleiros e concelleiras do Partido Socialista e do Partido Popular no anterior mandato, concretamente nun pleno de abril do 2023, os que chegaron a 2 acordos plenarios nos que se solicitaba a instalación dun cuartel da Garda Civil neste municipio. Aqueles acordos dan fe das múltiples ventaxas que suporía, sen dúbida, a instalación deste servizo. Despois o señor alcalde detallará, supoño, con máis ahínco, se cabe, a información que vostedes solicitan con tanta premura. Eu veño a dicir aquí que aqueles acordos son o reflexo da vontade para conquerilo, non o inicio dun procedimento. É o inicio de algo que consiste en conversar, reunirse, estudar opcións, dialogar, coordinar, pero non decidir, señoras e señores, porque a decisión final sobre a posta en marcha dun cuartel da Garda Civil corresponde ao Estado. Claro está, unha dotación orzamentaria neses presupostos xerais e co decidido interés amosado polos responsables locais que queda patente. Fago dende aquí un chamamento.
díganlle aos seus representantes no Congreso que se realmente apostan polo cuartel en Barbadás, apoien os PSE, por suposto, xerais do Estado, ou, cando menos, que lle transmitan fehacientemente o apoio do PP de Barbadás para conquerir esta dotación. Pídolles que se unan a esta petición dun xeito respectuoso, que non difamen nin caigan en debates de patio de veciños nin de barra de bar. Vostedes foron goberno no seu momento neste Concello e deben ter claro que un proxecto ou idea ambicioso por parte dun gobernante ten moitos pasos que dar antes de chegar siquera a iniciar un procedemento. Se as iniciativas que vostedes presentan aquí son froito de faladurías de beirarrúa ou de comentarios en redes sociais, non teñen a capacidade para gobernar neste Concello. Baixen o mundo real, no que os concellos teñen ideas que queren levar a cabo e que para elos xestionan do xeito que máis correcto creen, cos seus erros e acertos. Sei que tamén teñen coñecemento de que varios componentes deste goberno, entre os cuales me inclúo, mantivamos reunións tanto formais como informais para conquerir terreos para o instituto, melloras para os colexios, parque empresarial, mellora no transporte público, financiación para proxectos culturais, financiación para o CIN e para o SAF, equipamento para a protección civil e policía local, financiación para obras e servicios, convenios de vertidos de augas residuais e outras moitas que están axendadas de todas as áreas de gobernanza deste Concello que poden consultarnos cando queiran. Pero por algún motivo, todas estas xestións non lle interesan nin lles parecen irregulares. Creo saber o porqué. Estas cousas non lle sirven para xerar alarma social nin infundir medo na poboación. Recapaciten, cooperen, fagan unha exposición constructiva e deixen a confrontación. Gracias. Gracias, don Daniel. Ten a palabra, neste caso, don Manuel. Sí, grazas novamente, señor alcalde. Pois está vista a confabulación de todos vostedes para tratar de desviar a atención deste grupo con respecto á sesión extraordinaria que hoxe vimos a plantexar aquí. O primeiro punto, insisto, é a súa declaración, porque desde o 3 de febreiro que vostede deu as últimas declaracións sobre o asunto da ubicación dun posto da Garda Civil en Barbadás, ata hoxe non volvemos a ter noticia algunha. E iso que hai 2 días vostede, coincidencia que sempre que o Partido Popular trae propostas aquí en mellora da seguridade cidadá ou viaria, 2 días antes ou 3 días antes convoca a Xunta Local de Seguridade. E nós, con esa esperanza, por eso incluímos este punto na orde do día, ca esperanza de que vostede trouxera hoxe aquí un compromiso escrito do señor subdelegado do Goberno que participou presidindo tamén esa Xunta Local de Seguridade. Esa era a esperanza que tiñamos, que trouxera logo das declaracións do Ministerio do Interior de non a ubicación dun posto da Garda Civil en Barbadás, alo menos neste tempo, desde o 3 de febreiro a toda agora, trouxera un compromiso formal e por escrito. E non trouxo nada. E neso basábase este primeiro punto no que lle solicitábamos información ata a fecha de hoxe de como estaba este proceso. Que é o que imos a votar a este punto? Este punto non ten votación, señor alcalde. O que ten votación é o que instamos no punto número 2. Isto é a súa declaración que vostedes acaba de negar a dar dende o 3 de febreiro ata hoxe. Nada máis, grazas. Mire, a Xunta Local de Seguridade convocouse porque tocaba convocala. Non houbo ano pasado, por problemas de axenda. Estaba axendada para o ano pasado, finais de ano, un poquinho antes de finais de ano, pero houbo problemas na subdelegación e non pudo ser. Entón, convocaron este ano, en esta data. A petición deles, exactamente, a petición deles. Miren vostedes, o subdelegado do Goberno non pode trasladar aquí ningún tipo de compromiso desa índole. Por qué? Porque non é viable, el non ten capacidade para facer eso. Aquí podo informar que tanto o subdelegado do Goberno como o delegado do Goberno en Galicia están traballando na materia e facendo xestións en Madrid, como se están facendo desde este Goberno. E con esa intermediación tamén. E como lle dixen, voulle dar a novidade, pero si se pode transmitir. Os técnicos da Garda Civil estiveron a semana pasada aquí, neste Concello, para ver o solar. E parecelles acaído. Non hai ningún informe por escrito que podamos ter nós, pero sí que existe, trasladado pola Guardia Civil. E vostedes poden falar, trasladado polo subdelegado do Goberno, verbalmente. Bueno, vostedes poden ir... Mire, vostedes, a Garda Civil é tan transparente, eu non lles estiven interrumpindo. Entón pido, por favor, que non se interrumpa. A Garda Civil é tan transparente que poden ir ao cuartel da Guardia Civil, falar co comandante e probablemente lles poda dicir e confirmar esta información. De feito, no último pleno que tivemos aquí, coincidiu que me mandou un WhatsApp dicindo que en breve hai algún concelleiro deste plenario que viu ese WhatsApp. O comandante da Guardia Civil envioume un WhatsApp dicíndome que en breve acudirían aquí os técnicos da Guardia Civil
para ver ese solar. Bueno, coincide que viñeron a semana pasada. Eu non o sabía, trasladoume o subdelegado do goberno. O solar parecelles apropiado. A partir de aí, seguirase traballando. Esas son as novidades que hai. Esas son as novidades que hai. E, por certo, vostedes na documentación, todos vostedes e todas vostedes, teñen unha documentación no seu correo que di comunicado, isto é do 1 de febreiro do 2024, habiendo sido elevada, isto ven do Ministerio do Interior, Guardia Civil, Dirección General, habiendo sido elevada a propuesta de traslado de las actuales dependencias del puesto y de la compañía de la Guardia Civil de Ourense, ubicados en la cabecera de comandancia, sita en Santa Mariña, Ayuntamiento de Ourense, a la Rúa das Burgas, esto era inicialmente, hasta que hubo cambios, localidad de Avalenzá, la Dirección General de la Guardia Civil ha autorizado el cambio de sede por considerar el inmueble ofrecido idóneo, una vez realizadas las obras necesarias, ya que cubre las necesidades requeridas. Es decir, o traslado está autorizado. Isto é o que se pode ver ata o momento. Agora, a directora xeral non opta polo aluguer, opta pola construcción. Cambio, pois, o local, o solar, sigue estando na Rúa das Burgas. E, por outro lado, o inconvinte que había maiores de que houve un cambio na Dirección Xeral da Guardia Civil é o feito de que non había financiamento para ese local. Pero o hándicap fundamental son os dous. Por un lado, o financiamento, e por outro lado, o que a Guardia Civil non quere actualmente alugueres. Entón, a ubicación sigue sendo a Rúa das Burgas. E o Ministerio ten o plano no que está a ubicación. E parecelles, na última información, a caído ese solar, que, insisto, reitero, é do Concello de Esvano 2007 e cumpre cos requisitos para poder ubicar aí un local, un posto da Guardia Civil. Dito eso, vostedes, señores do Partido Popular, no seu momento, ofreceron incluso, e trasladouselle a Garda Civil a posibilidade de que a ubicación do posto da Guardia Civil fora o local de protección civil. Vostedes reflexionaron sobre eso, intensamente, profundamente, sesudamente, meditaron sobre eso. Entrada e saída de vehículos da Guardia Civil e de detidos ao carón dun colexio. Que ás 9 da mañá está saturado de vehículos, de pais, de nais, de nenos, de nenas, que entran e que salen. Ás 2, 2:30, 1:30, tamén se atopa así. E este alcalde foi quen de trasladarlle a Garda Civil esa proposta. Entón, reflexionen sobre as súas propostas ou sobre si vostedes queren pôr pau nas rodas. Sobre si vostedes queren pôr pau nas rodas. Trasladei a información da que dispoño é esa. Así que, agora correspóndelle intervir o segundo punto, exactamente. Non sei si... bueno, pois veña que fale un minuto. Ten a súa intervención. Non, a ver, deixei claro, este punto non ten votación. E agora resulta, señor alcalde, unha vez que nós solicitamos información, que agora aparece, no último momento aparece, desde o 3 de febreiro ata agora hai nova información, pero voulle dicir unha cosa, a nós esa información non nos vale de nada. E sabe por que non nos vale de nada? Porque a administración non fala, a administración escribe. Cando traigamos aquí documentos formais e compromisos formais, poderíamos falar deste tema. E, para rematar deste punto, señores e señoras da corporación, non fomos nós quen anunciou en vésperas electorais do 2023 a ubicación dun posto da Garda Civil en Barbadás. Foi o señor alcalde, a bombo e platillo, rodeándose de mando da Garda Civil e da señora Victoria Morenza. Isto xa li uns xornais, en febreiro do 2023. Non fomos nós. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Creo que me corresponde falar a min, para pechar. Miren, aquí está... No, pero vou dar fe dunha cosa, miren. No, o último. Aquí que dé fe o señor o señor secretario deste WhatsApp. Comandante da Guardia Civil. Día 10 de marzo. Que pon aquí? Vendrán WhatsApp. a hacer estudio de la finca de acuartelamiento. Que sigue aí. ¿Te refieres al solar? Sí. É a miña pregunta, sí. Bueno, esta é a comunicación. Isto non figura por escrito. A ver. Está lendo o secretario do Concello oficial. No, porque o leo é porque se pode ver toda a comunicación intercambiada aquí. Que pon aquí? 10 de marzo. Vendrán en breve a hacer estudio de las fincas de acuartelamiento.
Resposta miña, Te refieres al solar? pregunto. Sí. Punto. Sí. E confirmo que xa viñeron, confirmado polo subdelegado o mércores de que xa viñeron e que o solar é acaído. Mire, os procedementos e as xestións fanse así. E o feito de que vostedes preguntan por que non se preguntan se os mandos da Guardia Civil se prestan a facer un anuncio deste estilo? Porque é certo. E este escrito o confirma. Non hai máis. Bueno, isto, como ben din, non se somete a votación. Pasamos ao segundo punto, que é instar os grupos municipais da Corporación de Barbadas a solicitar a dimisión de don Xosé Carlos Valcarce do Val como alcalde do municipio, de xeito que se limpe calquera sospeita de corrupción. Ten don Manuel agora novamente 5 minutos. Pois nada, grazas novamente. Para empezar, neste punto sí que quixéramos tamén facer unha xustificación do porqué desta sesión. Queremos, en primeiro lugar, xustificar a solicitude desta convocatoria. Por un lado, a dilación no tempo na ubicación dun posto da Garda Civil en Barbadás. Por outro, moito máis importante e preocupante, son as respostas do Ministerio de Interior. Non está prevista a construción dun novo acuartelamiento na localidade de Barbadás. Non unha, sino dúas. En marzo de 2023, o Ministerio del Interior, e, recentemente, por sorpresa, marzo deste mesmo ano. Está suliñado. Pero o máis grave foron as súas declaracións, señor alcalde, como agora mesmo ven a reiterar en varias sesións plenarias, pero especialmente as do día 3 de febreiro pasado, que non son outras que as que vou a relatar agora mesmo, que lle encargou a modo de colaboración a unha inmobiliaria a xestión deste asunto, que o tiñan acusado de tentar sacar beneficio económico persoal co cambio de ubicación ou coa permuta que logo barallaron. Non o digo eu, dixo vostede o 3 de febreiro pasado, que incluso algunha persoa o acusou de corrupción neste asunto. Actuou vostede fronte a estas acusacións? Se houbera o feito. E se non o fixo, que é o que lle preocupa para non facelo? Ou acaso ten medo de que puideran estar fundamentadas? Utilizando unha locución xurídica que ven a dicir excusatio non petita, accusatio manifesta, ou que é o mesmo, excusa que non se pediu, culpa manifesta, e alertados por estas afirmacións, puxémonos mans á obra para chegar ao fondo do asunto e atopámonos co seguinte. Expediente número 3948/2024. Solicitude de licencia para adaptación de 2 locais para a oficina da Garda Civil na Rúa do Outeiro 10 da Valenzá, de data 25 de marzo de 2024. Concesión da mesma. Desestimento de data 9 de maio de 2024, en todos eles actuando como parte interesada unha coñecida inmobiliaria local. E iso non o digo eu, é documentación que está en poder de todos e incluso da cidadanía, no portal de transparencia deste concello. Soubemos incluso de correos electrónicos entre unha coñecida inmobiliaria ou constructora local e técnicos dun organismo estatal que datan de xullo de 2023. É dicir, anteriores ao visto e prace que vostede acaba de sinalar, señor alcalde da Dirección Xeral da Garda Civil, nese interese desta institución neses locais. Constan correos, tivemos coñecemento deles. E logo dicía vostede que non podía dar datos sobre a ubicación do posto para non dar pé a unha dinámica especulativa, señor Valcarce. Sí, claro que sí. Escoitamos as palabras posible corrupción en distintos círculos sociais de Barbadás. Pero vostede optou polo escurantismo e actuar de costas a quenes formamos parte da corporación. Cal foi a postura inicial do Partido Popular en todo este proceso? Pois co fin de paliar os problemas de inseguridade cidadá e viaria en Barbadás, porque a seguridade cidadá, señor Rei, tamén se percibe na rúa. Só hai que sair á rúa e preguntar aos veciños se realmente ven ou non ven problemas de seguridade. Pois ben, co fin de paliar estes problemas de inseguridade cidadá e viaria en Barbadás, especialmente na Valenzá, presentamos multitudes de propostas ao Pleno. En 2022, unha vez que soupemos que o Sindicato Unificado de Policía se prestaba ou tiña a intención de estender os seus servicios á Valenzá, pareceunos a mellor opción. Por unha banda, melloraba a calidade no número de servizos, as zonas do rural seguirían a estar cobertas pola Garda Civil e a nosa Policía Local, por certo, mermada en efectivos, medios e recursos,
dito por eles, complementaría estes outros servizos. Propuxémonos tamén buscar algún tipo de terreo ou dispor de algunha propiedade municipal para que lo repercutira o menos posible nas arcas municipais. Vostedes desbotaron todas estas posibilidades. Con este punto de inflexión e debilidade no seu goberno e alertado pola perda de poder político no 2023, anunciou, como viñen de ensinar antes as noticias dos xornais, a instalación dun posto da Garda Civil en Barbadás en plenas vésperas electorais. Polo custo dun policía local, traeríamos 40 efectivos da Garda Civil, afirmou vostede, señor Valcárcel. O dixo, está grabado en acta e en videoacta. Aí están, poden acceder. Con todo elo, preocupámonos, pareceunos ademais positiva esta proposta de ubicar este posto e apoyámola, e o sabe, verdade? Cal é a situación actual? Pois ben, todo mudou cando se aprobou unha nova licencia en un pleno, se nos comunicou a idea de mudar a ubicación inicial, que foi a que contou cos parabéns, como ben acaba de dicir, da Dirección Xeral da Garda Civil e dos técnicos do Ministerio. Falouse, señor alcalde, falou vostede, da nova ubicación na AR4, propiedade do Concello, e que ele obedecía á solicitude que sobre ele formulou a Guardia Civil nunha visita a esta casa do xefe da comandancia, con grau, creo recordar, que de tenente coronel. Novas mentiras, señor alcalde. Vostede mesmo, nun escrito que ademais nos pasou últimamente a todos os concelleiros e concelleiras, no que se dirixe ao Ministerio de Hacienda, di que o Concello é quen propón este cambio. E, por certo, ese escrito, que é un correo oficial, é moi curioso. Fala vostede Xosé Carlos Valcárcel, alcalde socialista. Sí. Ben, nun correo oficial en 30 e pico anos que levo na administración, nunca se dirixe como cargo político, sino como cargo institucional. Esa é a súa forma de actuar. Por eso, agora sabemos, si ocurriu, como foi neste caso, que o Ministerio de Hacienda mandaron a paseo na mesma mañá. Na mesma mañá. Hora e pico ou 2 horas despois de vostede por ese correo le dixeron, mire, este non é o sitio no que ten que petar. Ten que ser no Ministerio de Interior. Tate tú, o Ministerio de Interior ven de dicir que non hai ubicación. Don Manuel, ten que rematar, leva 6 minutos e Vale. 15 segundos. Remato no último párrafo, que son 10 segundos. Resulta que de golpe e porrazo, logo de 10 anos rexeitando propostas desta corporación por falta de terreos, chega un representante, un cargo da Garda Civil pidíndolle terreo, vostede baixa o urbanismo e maxia, fixo o terreo. Non entendemos. Pois intenten a nova. Don Ramón. Bueno, que conste que non parece que estamos defendendo ao goberno, estamos defendendo a veciñanza de Barbadás contra un pleno extraordinario de trilerismo, pero xa con maiúsculas. Mire, vostedes, o día que o señor alcalde botou o carro diante dos bois anunciando aquí un posto da Garda Civil sin ter os apoios na corporación, porque se fora con maioría absoluta xa estaba aquí, don Serafín, xa estaba aquí. Doña Chelo chamoume a min a dicirme que vostedes estaban totalmente en contra. Sí. E incluso foron a falar, porque a nós ofreceunos o señor alcalde falar co seu delegado do goberno e co comandante, ou, perdón, ahora a Garda Civil, porque o tema de mando non sei se é o comandante ou o teniente coronel, para falar con eles, e nós non fomos a falar con eles porque xa lle dixemos que a nosa postura é a que dixemos antes. Non estábamos en contra, pero ao Concello non lle tiña que costar un can. E vostedes tamén estaban nesa postura, pero ao ir falar con esa xente, co teniente coronel, perdón, sí que foron a falar, cambiaron, a nós se nos pareceu raro porque o alcalde xa non nos volveu a chamar, quere dicir que tiña amarrado o pleno. Entonces saliu adiante a solicitude para que a Garda Civil fose a Madrid a dicirlle, mira, aquí en Barbadás queren. Lémbranse vostede? Pois naquel pleno nós defendemos que non se pagase un duro por parte do Concello, que estábamos a favor, pero defendimos a postura de que primeiro era mellor para a cidadanía buscar que a Policía Nacional fose a que ao mellor cubrise a nosa zona como pasa noutros sitios, porque ao cidadán sairíalle máis baratos, porque simplemente ampliaríase pois a plantilla da Policía Nacional e non faría falta facer edificios ni nada. Pero vostedes estiveron en contra deso que nos propuxemos aquí encima. E agora, por arte de Biliberluaco outra vez, ahora veñen a falar da Policía Nacional 3 anos despois, ou 2, ou xa non sei cantos son. Entón, eso para que o saiba a xente. A xente que nos está vendo ou escoitando, xa que teñen tempo para
para ver estas burradas que se digan aquí. Entonces, a ver, de que falan vostedes, don Manuel? Unha persoa, oiga, isto é o templo da soberanía do Concello, Se dice unha persoa, diga quen é. Se dice unha mobiliaria, diga quen é. Si quere que nós votemos isto que está poñendo aquí, estar aos grupos municipais a denunciar a este señor e pedir a dimisión por corrupción, diga quen son estas persoas. Digan quen son estes círculos sociais. Pero vostedes dáse conta do que está poñendo aquí na mesa. Unha persoa, círculos sociais, unha coñecida inmobiliaria. Pero vamos a ver, eu que teño que ser adivino. Ten que ir. Para votarlle aos... pero vostede para que eu vote isto? Ou é que isto trae no pa galería? Don Ramón, ten que Don matar. Manuel. Don Manuel, vostede trae isto pa galería ou pa que nós votemos? Bueno. Aí. Pero por que non o nomea aquí en público? Por favor. Porque eso só lo vemos nós. Por favor. Don Manuel, eso só lo vemos nós. Pero a ciudadanía que nos está vendo, por que non o nomea? Eu dice aquí claramente en público. Moitas gracias. A quen lle corresponde o turno de palabra? Ao Bloque Nacionalista. Non sei, eu creo que nesta sesión plenaria o tema das quendas creo que perdeu os papeles vostedes hai tempo, pero Un bueno. pouco deslavazado. Porque aquí cada un falou como un pouco como na taberna. Ahora non sí sei. que vos toca a vos, Vale, xa está. Sí, e bueno, e para comenzar, teña cuidado porque os tempos creo que xa os controla o portavoz de DO, os tempos de intervención dos portavoces, así que teña cuidado, non sea que lle pisen na alfombra, vale. Digo porque como está dicindo o compañero que si nos queda un minuto, deixa de ter, si terá que decir que teóricamente modera este pleno que... Vale, que xa dubido que un pouco fose así. Bueno, miren, nós, señoras e señores do Partido Popular, nós traemos unha intervención política para rexeitar este traslado, como xa dixemos no seu momento, e facer unha posición política global ao respecto non dun punto, nin do segundo, unha posición uniforme e un discurso político que este portavoz, máis ben máis mal, redactou aquí nuns papeles e que está intentando trasladar aquí en esta sesión plenaria. Entón, non me cingo nin a información do alcalde, nin a instar a dimisión, senón os puntos en sí, senón a unha intervención que traemos. E, bueno, e continuo, para rematar ca intervención que traía, é que, bueno, para nós, xa digo, é absurdo imaginar ese traslado do cartel da Guardia Civil de Santa Mariña para Ourense, cando non hai ningún kilómetro en línea recta desde Santa Mariña a Valenzá, cando, é dicir, eu vou facer, simplemente, eu non sei, efectivamente, antes falei do Carballiño con coñecemento de causa e falei de Berín con coñecemento de causa, descoñezo se Valdiorras ten casa cuartel da Guardia Civil, pero eu, vale, pero vamos a facer unha suposición de que non a tivera. Poderamos entender da que o BNG non compartirá eso, o BNG comparte outro tipo de iniciativas, como xa reseñei nas anteriores intervencións, que o Estado, o Ministerio do Interior, se plantexe para cubrir unha zona teóricamente descoberta por parte das Forzas do Estado de Seguridade, cubrir con unha casa cuartel. Pero, desde logo, aquí, estando ningún kilómetro de línea recta, parece demasiado absurdo. Continúo. Bueno, por orden un pouco, en función tamén da documentación e das cuestións que se foron trasladando aquí. Primeiro era, pois, o baixo da Rúa das Burgas, onde se pretendía instalar aí, pagando un alugueiro, tal. Bueno, a ver, eu non son técnico na materia ao respecto deste tipo de cuestións, pero sempre se escoitou que a Garda Civil sempre quería ter unha ubicación dos seus postos, dos seus casacuarteles, fora do territorio habitado pola veciñanza para colocar inhibidores, para colocar os seus sistemas para evitar atentados, un coche bomba, o que sexa. E sempre, polo que vexo, é un pouco así. Non están metidos no medio da calle do Paseo, están en Santa Mariña. Non están no medio do Carballiño, están na Estrada do Irixo. Non están... Vale, en Berín están un pouco as aforas, vale. Ese é un pouco o que nos entendíamos. Por lo tanto, xa de inicio nos pareceu un pouco absurdo esta cuestión do baixo da Rúa das Burgas. Depois vexo aí que na documentación, efectivamente, plantexan tamén o edificio onde está ubicada a Protección Civil, que se desbota, non é válido sin reformas, non é válido por a súa ubicación, non é válido... Bueno, hai unha serie de condicionantes que se reflicten na documentación que nos entregan. Despois tamén hai outra información aquí, donde
parece que entra en liza o Concello de Toén. É dicir, e parece que aquí xa o señor alcalde lle preocupa en demasía que, o Casa Cuartel vaya para Toén. Xa parece que é unha preocupación enorme. É dicir, mire, non lle pareceu, non se preocupou tanto cando o IES, en vez de vir para Barbadás, foi para o Pereiro de Aguiar. Non. Foise facer fotos ali. Que era máis importante salir a dar fotos con aquella gente que a necesidade educativa da nosa mocidade. Cando o Concello, nós non cuestionamos que o Pereiro deba ter instituto, pero logo nós temos poboación en maior medida a ese nivel nos distintos tramos de idade educativa para ter un instituto e non o Pereiro. Sin embargo, vai para ali. E iso lo aplauden. Mire, eu se lle dixe nunha sesión plenaria anterior. Serafín, excedeu o tempo. Si non Remato, tarda, non, pode son proseguir. 30 segundos. Si investisen a metade do seu tempo na xestión deste Concello do que invisten ao respecto deste traslado, deste suposto traslado do posto de Guardia Civil a Barbadás, en outro tipo de cuestións que realmente nos importan a veciñanza deste Concello, mellor nos serían a todos e a todas. Nada máis. Grazas. Compramos o tempo, miren, vostedes falan da inmobiliaria ou dunha inmobiliaria en cuestión. Aquí está dona Rosa, que é técnico municipal, e sabe, e pode corroborar se o considera que é certo, que o primeiro que se fixo foi localizar por parte do Concello locales. É así ou non é así? Localizáronse dous, incluso fixo ela algunha chamada a algún dos locales que eran susceptibles de reunir os requisitos que tiña ou que reclamaba a Guardia Civil. Fixéronse ou non se fixeron chamadas? A dous, creo que foron, por parte dela, sin identificarse que era o Concello, para que non saltara a leve. Esa foi a primeira xestión que se fixo. Por lo tanto, non interviu ninguén. Ante a imposibilidade de atopar ningún local máis que eses eran dous, se non me equivoco, no fondo da rúa Picouto non, da rúa Salgueiriños, o que hai enfrente. Foi así ou non foi así? Sí. Eses locales fixáronse xestións con eles. Había unha serie de problemas inxentes, incluso na propiedade. E non atopamos no planeamento urbanístico ningún outro local no Concello que reunira os requisitos. Ningún. Entón, fixen eu xestións no sentido de que o máis acaído era localizar algunha empresa que fora relevante no Concello, que tivera os contactos suficientes para ubicar algún solar. Pero non fructificou inicialmente esa posibilidade. Incluso veu outra persoa, que non lle vou a poñer nome, a ofrecer o seu local. Eu fun a ver personalmente ese local, Rosa creo que non foi, saquei un vídeo dese local e facilitei a Guardia Civil. Posteriormente, xurdiu a posibilidade deste local e contactaron entre dúas persoas para chegar aos acordos que consideraban pertinentes entre eles, porque o local había que reformalo. Si fora alugado para facer ese posto. Non se chegou a posibilidade de materializar eso, sin máis. Falan de que está no portal de transparencia. Pois se está no portal de transparencia precisamente porque non hai nada que ocultar. Os acordos que chegaran entre dúas partes que son alleas ao Concello son acordos entre particulares. E miren, é certo, aquí tamén estivo presente dona Rosa, que veu unha técnica da Garda Civil, Mar creo que se chamaba, viu o local, diu a súa opinión, trasladou unha proposta de reforma do local vía correo electrónico e trasladou a unha empresa, porque esa señora ou esa persoa non tiña capacidade para facer esa reforma. Punto. E incluso diu instruccións e indicacións da posible ampliación da superficie dese local. Pero non máis. Son instruccións que xurdiron da propia Garda Civil, indicacións que xurdiron da propia Garda Civil, en concreto desa técnico. E así, incluso creo que vostede revisou os planos en algún momento, non estou seguro, Sí. E esa é a situación. Urbanísticamente. Exactamente. Pois esa é a situación. Evidentemente, un alcalde non ten coñecemento, despois das xestións feitas pola técnico municipal, sobre cales son as superficies ou os locales que poden estar acaídas
para isto. E sí que é certo, e reitero, e poden falar con quen queiran, que o teniente coronel veu onda min, e tamén recurrín a Rosa, para ofrecer a posibilidade de que se construíra nun solar propiedade do Concello. Eu dixenlle que non había posibilidade dun solar de 1000 metros cuadrados. Dixenlle así. Pero acto seguido baixei onda dona Rosa e pode confirmar que é así para preguntar si había esa superficie. E houve esa grata sorpresa de que o día seguinte desa reunión, matice, por favor, se hai que matizar. Sí. Sentirnos aludidos estamos para todos os cidadáns e independientemente de grupos de colores políticos. Non estuvo a disposición un dotacional da R4 hasta mediados, marzo ou así do ano pasado. Por qué? Porque si estuvo, como ben dio o alcalde no 2007, porque hubo unha aprobación desa área de reparto e aí corresponde un 10% de procedimento urbanístico e unha superficie de dotacional. Queredes dizer cantidade, pero bueno. 1600 metros. No, anterior, Ah. Cando estaba aprobada esa área de reparto, donouse cedeuse unha parte dese terreo ao Centro de Saúde das Burgas. Entón, hubo unha primeira cesión dun terreo e logo outra segunda cesión de terreo cunha adenda por parte do alcalde naquele momento para ceder unha parte dos terreos da área de reparto 4 para o Centro de Saúde. Pero, con posterioridade, a área de reparto 4, tal cual, que un dos propietarios era Bosque Alto, cesou e tuvo un concurso de acreedores, non sei que, e volveuse a parte abaixo. Entón, desde o 2007 hasta o da agora, casualidade de xaneiro do 2023, non se comprou todos estes terreos por parte dunha empresa constructora para poder volver a ejecutar a realidade. Entón, entre o 2007 e o 2004, Manuel, intento dar razón do mundo, estes terreos estaban aí, chegan e agora aparecen os terreos. Non. É que en xaneiro, máis ou menos en febrero de 2023, a Arinco, que é a propietaria actual dos terreos, e é casi que temos as xestións de tal, solicita, sobre todo, empezar outra vez esa área de reparto e unha modificación totalmente desa área, porque eran todas vivendas acaroadas e son unhas vivendas que actualmente hoxe casi non se venden. Hai un problema cunha veciña, con respecto, non sei se me podo agrandar ou se... Sí, prosiga. Non se pode, hai unha veciña que por a súa idade e por a súa vivenda, pois tiñase que expropiar e pasar a formar parte da área de reparto. Entón, que se fixo? Buscouse outra solución de área de reparto e nesa outra solución deixase esa vivenda, construíse vivendas unifamiliares, os bloques de vivendas e volve o dotacional ya o 10% de aproveitamento a outro lugar. E si que xa se está a nivel de urbanismo facendo esa modificación desa área de reparto. Entón, cando baixa o alcalde diz temos algún terreo de tal, pois temos que conocemos de un instituto que é totalmente inviable tal, dunhas zonas onde pode ir un educativo e que son áreas que a día de hoxe son parques públicos e agora sí que temos unha nova ubicación e un dotacional. Pero non é que aparecera da obra, aparecer da nada, porque en xaneiro do 2023 empezas a xerar outra vez a área de reparto. E hai este señor colle toda a superficie e empeza a desarrollarse. Entón, aparece esa área dotacional que hasta ahora algunha vez dixeron e dixen, non hai posibilidade. Porque está en concurso de acreedores, desapareceu Monte Alto e non hai posibilidade. Claro, que o Concello sempre o tuvo desde 2007, pero non lle podemos decir podemos situar neste sitio. A partir de aí, sí que con este señor hubo outra ubicación do 10% e o dotacional, pero o Concello non lle parecía axeitado porque hai que ir por medio dunha rúa. Precisamente máis problemas da sensibilidade, porque era por a parte de arriba, desa área, xusto encima do centro sanitario. Logo, por tanto, buscouse esta mellor solución que xa dá a viales a todo eso e entón aparece de novo, pero non é que agache da mesma maneira o Concello un dotacional e logo poña os dotacionales e todo o que tengo urbanismo desde o 2002 está aí para que todo eso que sabes. Que pasa? Que hai áreas desenroladas e áreas que non.
o que lle pasa ao instituto, que é unha área que non está desenrolada e que é unha área que non sei como no plan de 2002, con todo tal, se pudo facer nun sitio onde desarrollar esa área porque leva uns viales, ademais, uns viales xa de dotacións que se unirían con Ourense, que a día de hoxe non se pode unir porque o plan de Ourense xa non ten pensado ese vial detrás do Carrefour, e entón é algo que está no limbo, pero non se pode ofrecer un solar que está sin desenrolar. Este está desenrolado. Moitas gracias, Rosa. Como... A propietaria do local e cos técnicos da Guarda Civil a ese local, porque o que pedían era que os servicios urbanísticos fosen de cara a ver si se podía dar, porque era uso comercial, si se podía poner uso de estaba uso industrial en ese momento, si se podía cambiar o uso, cuáles eran as alturas, e programar que era o que a día de hoxe sí que é verdad que por parte dos servicios técnicos da Garda Civil hai informacións por medio de correo electrónico oficial da técnica da Guardia Civil ca técnica da Oficina de Urbanismo, pasando os planos do dotacional do lugar e ela facendo ventas. Pero, sin ter nada máis que entre dous técnicos, que posibilidade hai desto, está o dotacional, podenme pasar o plano e as condicións da R4 e de quanto pode ocupar a volumen e todo eso, a volumetría e a ocupación desa parcela. E iso sí que son correos entre a técnica da Guardia Civil e a arquitecta. Grazas. Creo que quedou bastante claro, ou meridianamente claro, que o solar non apareceu, como di don Ramón, por arte de Birloque, que non hai ningún tipo de anomalía, por chamarlle de algún xeito, na que estea implicado o alcalde, que a posibilidade de aluguer xurdiu no seu momento, sí, é certo, veu o staff da Garda Civil de Ourense, veu a técnica da Garda Civil a Barbadás, intercambiáronse correos, e posteriormente habería outros correos dos cales eu non teño coñecemento, nos que sí afectan a parte de quen teña que facer a obra e con quen considera que teña que facer a obra. Pero, evidentemente, se está desbotada agora mesmo a posibilidade de aluguer, pois queda desbotado todo eso. Perdón. Non. En correos con cada oficina de urbanismo, dicindo, mira, facemos este solar e non temos outro, porque non foi a título personal con eses dous locales e logo ver que non había locales que tuvesen un pouco de tal, xa non sei de máis xestións, pero desde logo correos electrónicos de inmobiliarias pedindo información Lo que, insisto, e da empresa que ustedes dicen a que solicitou primeiramente o informe. é o que si é certo, Claro, quero dicir, a oficina de urbanismo ten un correo que é urbanismo@barbadás.es e a do técnico que é rosasuárez@barbadás.es. o que E logo outras A ver. cousas que vou dar. O que si é certo é que primeiro, ou como dixo dona Rosa, solicitei a localización de locales que cumpriran con eses requisitos, había dous, non houbo ningún máis localizado pola nosa parte, ela fixo chamadas aos posibles propietarios, porque creo que algún ten cartel, tiña cartel con teléfono. Un teléfono, sí. Na rúa da Paz, na rúa dos Amigos, que hai locales novos. Esses aí que miramos e era unha superficie pequena. Entón, chamei a un da rúa da rúa Areal e tamén era pequena. Pero eu non chamei a ningún inmobiliario. Esos foron as primeiras xestións, é certo, eu xa olvidaba dous. Despois, ofreceron un na rúa na rúa dos Carrís, pode ser. No, un que non cumplía os requisitos. E a partir de aí, dada a imposibilidade de localizar un local que cumplira eses requisitos, sí que se recurriu a unha empresa que é a máis importante do Concello, porque evidentemente é a que pode ter coñecemento desas áreas. Punto. No, estaba no meu turno e pedinlle intervención a dona Rosa sobre aclaracións. Non aclaracións. Entendeu, non?
Digo se entendeu, que non sei o que dixo. Sí. Creo que rematamos as quendas, entón corre. A segunda, pois entón corresponde a don Manuel. Sí, nese rogo de que coordino o pleno como presidente do pleno, pois Hai intervencións que votadas eso. milimétricamente. Entendo. Pois, Unha a ver, cousa é neste caso solicitei a súa intervención perfecto. durante a miña intervención. Fora deso, que ademais agradecemos profundamente, porque deixou claro e conciso que é o que hai, fora deso, as intervencións teñense que pautar, e axustarse. Isto está rematado. Ben, Prosiga vostede, pois ben, tocalle 3 minutos, pautado. Continúo. Vamos a ver, sobre este tema do terreo e sobre esa pregunta que fai o señor Padrón de, mire, vostede ten acceso como a nós a todo o expediente administrativo, a toda a documentación, e aquí figuran os nomes. Ou acaso cando lle preguntamos vostede nunha intervención cando falou dunha suposta man negra, dun suposto director de orquestra, lle preguntamos a quen se refería, vostede deu o nome? Vamos a ver, argumenta vostede, señor alcalde, falta de financiación. Pero, señor Valcárcel, a situación económica do Concello sabíamola a principio do 2023, durante o 2024 e na actualidade. Solicitou vostede para el o primeiro os correspondentes informes á interventora municipal. Serían desfavorables, supoño. Negociou primeiro co seu socio de goberno. Procurou primeiro a financiación necesaria. Puxo, como ben dixo o señor Padrón antes, puxo antes o carro Corbois. E iso revolveuselle. O seu socio revolveuselle. Esa é a realidade. E ainda por riba temos as respostas do Ministerio do Interior, que é un novo engano á veciñanza e a quenes a representamos. Con todo elo, permitirame que lle teña que trasladar todas estas preguntas para que resposte. O mellor non a nós, e nesta sede, sino noutra, posiblemente. Señor Valcárcel, logo da información coa que contamos, é certo que o Concello dispón en réxime de propiedade dun solar na Valenzá para poñer a disposición da Garda Civil e ubicar nelo posto, de xeito non dilatado no tempo. Sabemos de concellos limítrofes moi interesados neste servicio que agora mesmo porían terreos, locais e empeño para ter este servicio, ademais de xeito inmediato. Por que non se puxo esta a disposición dende un principio? Por as fechas pudo haber posto antes, non agora. Por que lle entregou, tal e como vostede mesmo manifestou, a unha inmobiliaria esta xestión municipal? Onde está o convenio coa mesma e a asinatura da correspondente confidencialidade? E cando se lle dou conta delo á corporación? Por que logo de acordar cos propietarios dos baixos da Rúa das Burgas 10 a ubicación das dependenzas no seu local, se presenta de xeito inicial unha licencia co correspondente proxecto técnico a nome dunha coñecida empresa inmobiliaria ou constructora de Barbadás? Ten relación de parentesco o anterior concelleiro de Deportes, e vai a por diante, que lle teño especial afecto, porque ademais compartiu, entramos xuntos no mundo da política local e compartiu incluso candidatura co Partido Popular. Ten algunha relación de parentesco o anterior concelleiro de Deportes do Partido Socialista desta corporación, por aquel entón, con algún titular desta empresa? Advirtiuno vostede, señor alcalde, como máximo representante da corporación, de que non debía tomar parte en moitas das decisións sobre este asunto que se trouxeron aquí a pleno. Por que vostede, só vostede, aínda tendo visto prazo dos técnicos da Garda Civil e dos técnicos municipais para eso, e practicada a licencia de liquidación, decide cambiar a ubicación? Que custo vai ter para os veciños e veciñas de Barbadás a indemnización que, de ser o caso, lle temos que aboar aos propietarios dos locais actuais? E iso xa é cousa deles e vostedes, non nos, a nós non nos importa. Importanos os cartos que salgan dos petos dos veciños e das veciñas. Supoñemos que, ademais, estes tomarán as medidas legais oportunas. É certo que vostedes, xunto cun representante desta empresa, lles propuxeron aos propietarios do local sito na Rúa das Burgas 10 que unha vez aprobado o proxecto lle venderan ese local. Falaron dunha permuta do chan dotacional da R4 a disposición do Concello a cambio do devandito local, entrando tamén en xogo outra área de reparto na zona das torres preto das piscinas. Foi logo da negativa dos propietarios do local cando vostede decidiu cambiar a ubicación para ese chan dotacional. Xa para rematar coas preguntas, xa digo, non nos terá que respostar a nós, sino á veciñanza. Tivo que ver en todo este despropósito a renuncia ao pasado agosto de 2024 do concelleiro de Deportes do Partido Socialista de Barbadás por aquel entón. Agora, claro, a ver, os concelleiros e as concelleiras que renuncian a súa acta sempre manifestan, sempre achacan motivos persoais, pero, bueno, probablemente os motivos fosen outras. De continuar na corporación este concelleiro por aquel entón suporía un obstáculo para vostedes nos seus propósitos.
Cal é a empresa de Barbadás que realiza a maior parte das obras realizadas para este concello e as constantes modificacións nos últimos 10 anos? Resposte cando queira, señor alcalde, resposte. Moitas gracias. Volvo a repetir. Non poñemos a man no lume por ninguén. Pero o que nos trae hoxe aquí, que nos trouxe o Partido Popular a un pleno extraordinario, e quero dicir que cando dixen teño máis que facer, por respeto á cidadanía, quere dicir, ese teño máis que facer, para ver se o entenden, quere dicir que isto poiderono traer ao pleno anterior ordinario ou para o seguinte, e non montar un pleno que, volvo a repetir, calcámoslle 2.000 euros a veciñanza de Barbadás por as asistencias. Por tanto, ese é o que é o significado de teño máis que facer. E repito, non poño a man no lume, ou non vamos a poñer a man no lume por ninguén, pero é certo que o motivo polo que nos traen aquí non é para pedir a dimisión do alcalde. Primeiro, porque non presentan ningunha proba. Segundo, porque, volvo a repetirlle, ese papel só o vemos os concelleiros, non o ven o resto da cidadanía do concello. Pode nomeo, entón escoítanos por o YouTube, creo que é, non? Sí. Bueno. E tal. E cando falo dun man negra que dixen que me bota eso en cara, a man negra dixeno porque, claro, daquelas esa persoa non se sabía, unha que pensábamos non se sabía que cargo tiña ou se estaba na sombra, por eso. Pero agora, eu xa lle nomeei ao principio que xa que montan un pleno sobre corrupción, que houvesen traído ao señor Freire, que hoxe é o seu xefe, a que se... Bueno, entón contradígame, nos xornais, eu leo os xornais, eu sei que non teño asesores, nin nada por o estilo, todos os días non me movo 1 kilómetro á redonda prácticamente, pero si leo os xornais. E nos xornais saliu que foi nomeado presidente da xestora do Partido Popular de Barbadás. Por lo tanto, oficialmente, xa está nesta política municipal. Por lo tanto, como lle ofreceron a xente que non está na política municipal, nin ostenta ningún cargo, nin nada, sentarse nesa cadeira, pois podíanse sentar aí, e mire que persoa máis competente para falar aquí de urbanismo, de corrupción, que ese señor que estuvo 27 anos de alcalde. Mellor que a vostede, don Manuel, fíxese ben, para contrastar aquí opinións e que nos dera leccións a todos. E nomeeino. Pero vostedes non nomean a ninguén. Fan un montón de preguntas, non poñen ninguna prova. Home, polo menos sáquenos aquí uns audios ou algo, para que nos quedemos con algo. E, bueno, tamén cando falan de motivos persoais, a mellor tamén se refiren a cando dicen, o sea, achacan aos demais que demiten porque achácanse motivos persoais, pero deixan caer que é por outras cuestións. Pero a vostedes tamén lle demitiu unha concelleira. Entón, que se lle aplica o mesmo argumento? Posiblemente. Bueno, pois, eso, que quede claro, ou creo que xa deixamos bastante claro, dentro do noso grupo, sempre defendimos como primeira opción que fose a Policía Nacional, non foi así. É certo que a xestión do alcalde foi desastrosa, totalmente, no tema da Garda Civil, e creo que el, ao mellor, nos seus adentros reconocerá o principio da xestión, porque debeu saber consultado co resto do grupo, sobre todo, cando nun pleno non se ten maioría absoluta, pois terás que contar polo menos co que opinan os demais. Pero eso xa lle trasladei eu a ele. E, bueno, nós estivemos aquí defendendo en todo momento o que é a veciñanza de Barbadás, pero con argumentos. O sea, dicir, estamos de acordo que se non pode ser a Policía Nacional, pois a Garda Civil, se o Estado ve necesario que poñera un posto aquí e se fixen en nós, pero está claro que é un servicio, xa 30 segundos, é un posto para toda a comarca. E nós non podemos pagar un aluguer, e vostedes saben cal é a situación financeira do Concello, ou nos dá máis cartos a Deputación, ou senón non podemos asumir ese coste. Pero o Ministerio do Interior non paga alquileres, entón buscanse outras situacións. O goberno traballa, pois a ustedes parecerálle mellor ou peor, pero está claro que de momento non hai ningún procedimento sobre a mesa. As cuestións que dixo a técnica de urbanismo son as que se están facendo, e nós vamos a defender sempre esa postura. No momento que
que haxa algo, pois manifestaremos se estamos de acordo ou non. En principio, parecenos ben, habendo un solar, e se eles están interesados en facelo, e que ese solar pois non sea caído para outras cuestións, pois non vamos a poñer trabas. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Serafín. Sí. Remato ca miña intervención. Bueno, por engarzar un pouco co que viña atrás. Primeiro, local da Rúa das Burgas, baixo da Rúa das Burgas, outro tipo de locales, edificio de protección civil, que se o Concello de Toén, e agora área de reparto 4, cos beneficios urbanísticos desa área de reparto, que para o BNG non deberán ir para ninguna casa cuartel, deberán ir para vivendas de promoción pública ou de protección oficial para favorecer a eses sectores da nosa poboación que menos recursos teñen. Nós estamos polos servicios públicos e por mellorar a calidade de vida daqueles tamén que teñen as economías máis en precario. Outros ou outras están polo negocio, polo que estuvo o Partido Popular toda a vida e polo que parece que se continúa facendo este tipo de cuestións. A nós non só nos preocupa que teñamos que pagar ou non un alugueiro, sino que se fai realmente con algo que é de dominio público, que é do Concello e que yo vamos a entregar, polo que parece, ao Ministerio do Interior para que construyan aí o que consideren que queran construir. Nós entendemos que ese beneficio desa área de reparto deberá ser usado para outro tipo de menesteres. Nós estamos polo público e outros están polo que están. Vale? Iso tamén que quede claro. Bueno, e finalmente, dicirtes tamén aos concelleiros e concelleiro do Partido Popular que si teñen, efectivamente, probas de corrupción, o dixo o portavoz do Partido Galego, pois, efectivamente, as traigan aquí, as poñan por riba da mesa, pero non que as traigan aquí, perdón, que as leven onde as teñan que levar. Vostedes, hai unha fiscalía en Ourense, señores, sí ou non? Hai un xulgado de primeira instancia de instrucción en Ourense, sí ou non? Hai probas, hai delitos cometidos por parte deste equipo de goberno ou nomeadamente por señor alcalde para ir ali. Vayan ali. E despois veñan aquí. E o bloque estará onde diga a lei, onde diga unha sentencia firme, onde haxe un auto resolutorio que resolva cuestións. Aí estará o BNG. Ora, hoxe non nos pidan isto, non nos veñan con isto, porque isto é, efectivamente, trilería, é unha cuestión absolutamente fora de lugar. Remato, desde logo, tamén desde o BNG vamos a apoiar a proposta do Concello do Partido Galego, as asignacións que teñamos por asistencia a esta sesión plenaria, espero que se recollan efectivamente na acta, que se donen como unha aportación no económico ao Banco Solidario do Concello. Si cuestionamos, e vou rematando, que efectivamente as distintas información ou correos ou documentación oficial que se emitan desde a alcaldía, pois que non se ponga claro alcalde do PSOE, eso non é así. Unha vez. Bueno, pero non, si, eu aí concordamos Unha. co portavoz do Partido Popular de que eso non é así, vostede é alcalde do Concello de Barbadás. Será militante do PSOE ou será de Izquierda Unida, pero eso nun correo oficial non ten sentido. Vale, non é así. Vale. E remato con unha cuestión, porque tamén a técnico o explicou un pouco vinculado tamén aos terreos que hai reservados na área de reparto que se reservaran para fins educativos para o Instituto. Que necesariamente, se hai esa concreción por parte da Administración autonómica de que Barbadás precisa instituto, que eu, desde logo, non o creo xa a estas alturas, porque aquí xa nos viñan a contar hai 20 anos milongas de primeiras pedras e rollos patateros que nunca se cumpliu absolutamente nada, por tanto, eu creo que o asunto lle importa cero o instituto en Barbadás. Non sei, efectivamente, se o señor alcalde e o equipo de goberno lle importa tamén eso. Hai iniciativas, propostas que se poden levar a cabo para darlle beneficio aos propietarios desas parcelas en outras áreas de reparto. Hai outro tipo de cuestións no ámbito técnico que seguramente outras persoas técnicas o saben moito mellor que a min, e o que teria que facer o alcalde é por eses terreos a disposición libre de cargas e gravames e con servicios a porta. Eso sería o beneficio de interés social para a nosa ciudadanía. Pero bueno, seguimos enfrascados con estas cuestións vinculadas á Guardia Civil. Nada máis, grazas. Creo que me corresponde a min agora. Ben, miren, vostede fai... Eu o que lle solicito e pido para darlle resposta ás súas preguntas é que a presente por escrito. Primeira cuestión. Pero hai dúas que lle vou a respostar así xa de entrada. Fala do financiamento e fala dos informes de intervención. Mire, se para cada xestión, para cada iniciativa que ten que levar a cabo ou que pretende levar a cabo o goberno, hai que pedir posibilidade de financiamento, o
ou informes de intervención, entón non facemos ninguna. E voulle por un exemplo. Estamos traballando no parque empresarial, que ademais mencionou don Serafín antes como unha das iniciativas que se debían levar a cabo. Estamos traballando nelo. Levamos prácticamente 2 anos, sin prácticamente. Ese parque empresarial, conforme a empresa que fixo a xestión, o estudo, mellor dito, pode oscilar o custe entre 7 e 10 millóns de euros. Vostedes creen que o alcalde vai preguntar a intervención se hai posibilidade de financiar 7, 8, 9 ou 10 millóns de euros? Pois non, sabemos que non. Porque ademais ese non é o procedimento. Ese non é o procedimento. Así de sencillo. Non é o procedimento. As iniciativas non precisan desa consulta. E ademais, para financiar todas estas iniciativas, farase a través de xestións con outras administracións. Entón, non é un financiamento propio, igual que pode ser o posto da Guardia Civil, que posiblemente ou podría ser un financiamento alleo. Por exemplo, en Tui construíse un centro transfronteirizo entre Portugal e España, e saben vostedes, da Guardia Civil, e saben vostedes onde vai a financiación? Da Unión Europea. Estáse traballando neso. Ben, Dona Rosa aclarou por que non se pudo pôr a disposición antes. Pois, primeiro, polo que está dicindo ela, pero segundo, e máis importante, por outra razón, porque en ningún momento se nos plantexou a construción dun posto da Guardia Civil. Plantexouse en novembro, unha data que eu recurrín a vostede, que non recordo que data foi, a raíz de que veu un mando da Garda Civil aquí a plantexar esa posibilidade, a preguntar, así, literalmente, tenéis algunha superficie, propiedade del Concello que supere los 1000 metros cuadrados? E dixenlle que non. Dixenlle que non inicialmente. Nesa área, nesa zona. Dixenlle que non. Pero acto seguido baixou da Rosa e ao día seguinte tiña a documentación, que agora habrá en poder do Ministerio. Punto. Nunca se falou de entrada dunha construcción, senón dun aluguer. Non se viu que o aluguer non era viable, non era posible para este Concello, pois trasladouse tamén á Garda Civil e eles seguiron traballando tamén nesa materia. E foi cando viñeron a propor un mando importante esa posibilidade, e foi cando recomen a Rosa. Por iso non se pudo facer antes tampouco. E non hai máis. O resto plantéxeno por escrito, por favor. Non sei, creo que remato o debate. A un minuto seu. Bueno, pois por rematar, compañeros de corporación, non pode falar vostede, señor Valcárcel, dunha operación moito máis ventaxosa para os fins municipais, se non se cadra para os fins de algúns, máis beneficiosa para os fins de algúns. Sabemos, señora Morenza e señor Valcárcel, que ca entrada de certas empresas en Barbadás lles ten doído a cabeza constantemente, día tras día e noite tras noite. E fala vostede de operación sin financiación, sen capacidade económica, sen negociación cos seus e con quenes o apoian nesta aventura de deixar a Barbadás á cola dos principais concellos da provincia, porque sí, os vou a decir, e como vai a ocurrir con isto, está ocurrindo pois con instituto, con centros de día e demás. Imos ver como a concellos limítrofes van a aproveitar esta neglixencia súa e aumentar así os seus servicios, mentras nós metemos as maus nos petos. Señor Valcárcel, fartouse vostede de criticar políticas anteriores en Barbadás manifestando que se gobernaba para os constructores. Cal é o tema? Hoxe resulta que os paxaros revolveronse as escopetas e é un constructor quen goberna Barbadás. Por todo elo, solicitamos a dimisión irrevocable do señor Valcárcel como alcalde de Barbadás e instamos a elo a que se pronuncien todos os grupos da corporación. Non pode seguir, señor Valcárcel, ningún día máis ao cargo deste Concello. E que este sería o xeito de limpar calquera sospeita de corrupción. Moitas grazas. Moitas grazas. Miren, están vostedes facendo demagoxia pura e dura. Falan do instituto, falan do centro de día, pero acaba de falar dona Rosa sobre o solar, a ubicación do instituto que lle deixaron vostedes no plan de urbanismo. Acaba de falar de cal é a situación, que non se pode desenvolver no que vostedes deixaron. Non se pode desenvolver. No centro de día acudimos a señora concelleira máis eu a falar co consorcio e desbotaron a posibilidade dun centro de día en Barbadás. Dixeron que había unha enquisa feita e que estaba coberta a necesidade co centro interxeneracional. E así sucesivamente.
Eso é o que fixeron vostedes neste Concello durante anos e anos e anos e anos. Agora, está moi difícil de resolver certas cuestións, é certo, pero que estamos traballando nelas, desde logo. E o parque empresarial terá unha financiación cando chegue o momento e cando estén todos os estudios feitos, pero tampouco hai procedemento, porque non procede, valga a redundancia. Igual que neste caso. Eu creo que está todo aclarado. Pero, bueno, se teñen que acudir ao xulgado, vayan, pero tamén irei eu. Tamén irei eu a denuncialos por unha falsedade. Votos a favor da proposta do Partido Popular da dimisión do alcalde? Votos en contra? Abstencións? Queda levantada a sesión. Moitas grazas. Sí, por favor. Das vivendas sociais, Protección oficial. oficial, que se fixen a consulta, solo hai, bueno, fixen o ano pasado, solo hai 6 personas como demandantes. De feito, falei co alcalde para que de alguma maneira se vamos, que estou completamente convencida que en Barbadás hai moita máis necesidade. Pero a xente pensa que san as vivendas sociais e logo ti meteste ali no da aluguer e charán. Non, ten que haber unha demanda mínima para que o pague. E esa solicitud entre os técnicos, non sempre falamos entre técnicos, pero entre Ángeles do Illos e eu o falamos, eu mirei antes a demanda e había o ano pasado 6 para pisos e 3 para vivendas. É moi necesario, eu creo que hai moito máis por parte dos organismos, dos grupos políticos, dos bandos, de medios que vexan ustedes como tal, é que se pasemos a cidadanía que para que poida haber vivendas sociais é obligatorio que haxa con anterioridade unha demanda que non costa absolutamente nada porque non ten un custe. A persona vai, se fai telemáticamente na mesma página de teléfonos, e se non ali vai, e métese como demanda, que ademais considerar o seu espírito e que é moi necesario porque hai non as hai como demandantes. Gracias. Chao. Chao.